Unha charla a cargo dos representantes da comunidade de Montes de Froxán en Lousame abrirá o venres a programación desta feira. Teñen unha iniciativa de reforestación con especies autóctonas bastante interesante, entón vamos a contar o seu caso. O sábado e o domingo, as casetas dos Xardíns Valle Inclán acollerán as iniciativas de diversas asociacións medioambientais. Os voluntarios de Protección Civil explicarán a súa campaña para eliminar a vespa velutina, mentres que as protectoras Moura e Arca de Noia amosarán parte da súa actividade. O sábado vai haber tamén unha caseta de reciclaxe que virá persoal de Ecoembes a explicar un pouco a separación de residuos, entregan algún material divulgativo que xa estiveran no Concello hai ao mellor 2 meses ou así, un mércores na feira. Vai tamén haber unhas casetas dedicadas á produción ecolóxica e de horta, coa Asociación de Sachos á Rúa e cos foros ecolóxicos do Barbanza, que van a ter tamén produtos para degustar. Despois temos tamén outra caseta do Concello coas campañas que estamos realizando no medio ambiente de sensibilización de distintos temas ambientais. O obxectivo desta feira é sensibilizar a poboación sobre a importancia de coidar e respetar o noso entorno. E agora queremos tamén darlle cabida ao medio ambiente e a sensibilización en este eido. Hai unha serie de asociacións que colaboran con nós, se cubrirán un número de casetas determinadas e, a función que ten é un pouco sensibilizar frente a distintas problemáticas e contamos coa colaboración de distintos colectivos. O horario de apertura das casetas será de 11 a 2 pola mañá e de 5 a 9 pola tarde.